Ola, son Laura do IES Aquistelenis e hoxe vou vos ler Onde viven os monstros. A noite en que Max vesteu o seu traxe de lobo e empezou a facer trasnados dunha clase, e doutra, súa nai chamoulle «Monstro!» e Max díxolle «Voute comer!» Así que mandouno para a cama sen cear. Aquela mesma noite, no cuarto de Max, xurdiu un bosque. Que medrou. E medrou ata que do teito empezaron a descolgarse as hedras, e as paredes convertéronse en todo un mundo que o rodeaba. E un océano abanaba un barco só para Max, que marchou navegando a través das noites e dos días. Semana tras semana, durante case un ano enteiro, ata chegar ao lugar onde viven os monstros. E cando chegou ao lugar onde viven os monstros, eles ruxiron os seus terribles ruxidos, e rincharon os seus terribles dentes, e reviraron os seus terribles ollos, e amosaron as súas terribles gadoupas. Até que Max dixo «A calar!» e amansounos co seu truco máxico, de fitar os seus ollos amarelos sen pestanexar, e eles ficaron aterrorizados e dixéronlle que era o monstro máis grande de todos. E proclamárono rei de todos os monstros. E agora berrou Max «Que empeza a troula!» «Acabouse», dixo Max, e mandou os monstros para a cama, sen cear. E Max, o rei de todos os monstros, sentiuse tan só que desexou estar onde alguén o quixese máis que a nada. Entón, envolveu nun recendo a comida apetitosa, desde o outro lado do mundo, e xa non quixo saber nada de ser o rei do lugar onde viven os monstros. Pero os monstros berráronlle «Por favor, non marches! Comerémoste, querémoste moito!» E Max dixo «Non!» Os monstros ruxiron os seus terribles ruxidos, e rincharon os seus terribles dentes, e reviraron os seus terribles ollos, e amosaron as súas terribles gadoupas, pero Max meteuse no seu barco e despediuse. E navegando durante case un ano enteiro, semana tras semana e a través dos días, volveu á noite do seu cuarto, onde o agardaba a súa cea. Que aínda estaba quente. Fin.